Moi bo día, Paz. Grazas por aceptar a invitación á nosa radio Rianxo Fala. A súa charla dentro da Semana Solidaria do noso IES trata o tema Igualdade e Sociedade. En torno a ese tema, gustaríanos que lle contase á nosa audiencia cal é a súa opinión sobre a escasa representación das mulleres nos altos cargos do escalafón da carreira xudicial. Ve que a curto prazo se pode ir corrixindo esta desigualdade? Pois non, a verdade é que é un tema moi peculiar e moi interesante, non? Hai dous factores que entroncan directamente con esta temática. En primer lugar, aínda que a nivel nacional de 5.500 xuíces que existen actualmente en España en activo, o 62%, bueno, casi 63% somos mulleres. Pero curiosamente nos órganos de goberno a representación é inexistente ou altamente residual. Se se podría corrixir a corto prazo? Non o vexo, bueno, depende do que se diga a corto prazo, desde logo non en 5 nin en 10 anos, porque sería imprescindible para poder corrixir estas desigualdades tan grandes a corto prazo establecer unha normativa interna que nos regulase, establecendo un sistema de cuotas similar ao que se establece nas listas dos partidos políticos en zigzag, é dicir, cada o primeiro, o segundo unha muller, terceiro, cuarto e pois tamén unha muller. Sería imprescindible que as listas, as convocatorias para todos os órganos de goberno realizasen a curto prazo esa precisión para poder acceder en bloque con unha representatividade suficientemente cualificada e que non representar as mulleres de carreira social, porque tamén actualmente non estamos ni siquiera representadas. E con isto tamén quero dicir, engadir un efeito interesante que hai que matizar en isto da igualdade. A carreira xudicial non é que teña igualdade, a carreira xudicial ten mérito e capacidade. As mulleres accedemos por un turno de oposición estricta sin ningún tipo de mérito que se nos engada por ser muller. É dicir, o acceso á carreira xudicial non é unha cuestión de igualdade. Ser o 62, 63% a nivel de España non ven derivado da igualdade, ven derivado do mérito e capacidade, que é unha cuestión elevadísimamente diferente. É unha situación de traballo e de antigüedade que pode levarnos a subir a certos postos, pero nunca a oitos de carácter discrecional. Vostede foi titular do xulgado de violencia sobre a muller de Vigo. Por que son necesarios estes xulgados? Hai voces políticas que os cuestionan. Vostede que opina? Non só é necesario que existan xulgados de violencia sobre a muller, que en Galicia exclusivos, pero só por motivos de número de habitantes que sería imposible compartilo con outros xulgados, só existe Coruña e Vigo, os restantes teñen xulgados compartidos en materia de violencia. Se cuestionan os xulgados porque se cuestiona a lei de protección integral, se considera que o trato que se realiza discrimina os homes, cando en realidad se existe un trato, se é que existe ese trato discriminatorio, é porque se quere proteger ao sexo que en realidad está discriminado, claro, evita e impide que existe unha discriminación per se. Porque hai certas voces políticas e civís, non necesariamente políticas, que os cuestionan, porque os predominios no poder son homes e tamén poden ser conscientes de que poden tocar a eles. Ninguén queremos que nos toque a nós. Se fóramos, poden ser mulleres tamén que digan eso, pero son as mulleres que eles designan o que se denomina representación homosocial. Eles van a designar unhas mulleres políticas ou en certos eidos de poder que poden reproducir os mismos relatos e os mesmos argumentos que repiten eles. É posible que certos grupos de poder, maioritariamente resididos por homes, podan ter temor a que o seu poder sea removido, incluso por esta lei. Pode ser. Como compoñentes do equipo de normalización, interésanos saber como ve a situación do galego no ámbito xudicial. Pois residual. Mal, residual, non só xa por escrito, porque escrito ten que ter unha formación moi estricta, moi cualificada, pero existen cursos da Xunta dirixidos aos xuíces e magistrados para iso, tamén a fiscais. É altamente residual, pero incluso no ámbito oral, tomar declaración a un home ou unha muller en núcleos incluso eminentemente galegofalantes, é absolutamente residual e impide tamén e limita absolutamente o acceso á xustiza dos ciudadanos, co cal os poderes públicos e o ano pasado o Parlamento Europeo, dirixíndose estrictamente a España en vista do que sucedía nas comunidades autónomas con linguas regionais, como pode ser Galicia entre eles, se advertía especialmente ao Consello Xeral do Poder Judicial e tamén a Fiscalía Xeral do Estado
para que promovese o uso desas linguas para xusticia fiscais, porque estaban sendo altamente discriminadas no seu uso e impedían ao cidadano poder acceder ao sistema dunha forma igualitaria, real e acorde cos seus intereses e os seus dereitos que están recollidos na Constitución. Un toque de advertencia moi interesante, moi necesario, pero que, sin embargo, actualmente non parece quedarse, e hai falta de referentes. É necesario que haya moitos referentes nos grupos do poder, o presidente do Tribunal Superior, os presidente a Xefatura de Fiscalía de Galicia, que usara ese galego para ser un referente a arrancar a os restantes. A vida tamén é unha cuestión de referentes sempre, e iso que votamos de menos, non só escrito, senón tamén falado. Pois moitas grazas por compartir as súas opinións neste tempo de radio. Ben, gracias a vos, aquí en Rianxo.